Comezamos este Galicia Noticias en Santiago. No ensanche compostelán, unha muller morreu na súa vivenda aparentemente despois de vírselle en riba unha neveira. A Policía Nacional está investigando o sucedido. O que sabemos polo de agora é que sobre as 7 da tarde de onte un familiar da vítima chamou ao 112 indicando que a muller necesitaba asistencia médica urxente porque tiña atrapada a perna baixo o electrodoméstico e non respondía a estímulos. Cando chegaron os servizos de emerxencias, xa non puideron facer nada máis que certificar a morte da muller de 75 anos. En Ourense, a Policía Nacional investiga o falecemento dunha persoa. O corpo foi atopado nun edificio abandonado da Avenida das Caldas, no barrio da Ponte. Este era o momento no que se procedía ao levantamento do cadáver contra as 8 do Serán. Polo momento non trascenderon as causas da morte nin as circunstancias nas que se tería producido o falecemento. No Porto de Miño, os veciños queixanse dunha cadea de problemas que, co mal tempo, como destes días, vese agravada. Os usuarios aseguran que as instalacións están deixadas da man das administracións. Demetrio Morenza. Sí, reclaman precisamente que se arranxen esos problemas que veñen denunciando dende hai xa bastante tempo, que se agravan co cambio das mareas. Cando baixa a marea, literalmente, como se pode comprobar agora mesmo, os barcos quedan varados, non se pode sair nin entrar deste porto neses momentos de marea baixa, pero cando hai fortes temporais tamén, a forza do mar golpea esas infraestructuras onde están atracados as embarcacións, provocando incluso desperfectos nos cascos deses mesmos barcos. Apuntan directamente a Portos de Galicia, os que lle piden que actúen ante esas medidas que están pedindo dende hai xa bastante tempo e solucionan un problema para estes portos, para este porto daqui de Miño, que, como dicíamos, xa veñen tempo reclamando esas solucións. Reivindicábamos un pouco unha solución cara a isto, posiblemente ter que remodelar un pouco o que sería a estrutura do porto, pero bueno, en fin, queremos un pouco que nos den algunha solución para poder seguir tendo aquí as embarcacións con seguridade, que é o que nos falta ahora cada vez que hai un temporal. Máis cousas. A Consellería de Medio Ambiente instará os titulares de terreos cinexéticos con maior número de granxas porcinas a que cubran o seu límite de exemplares de xabaril a capturar se aínda non o fixeron. Tamén estudará bonificar as taxas aos tecores que superen este límite. Medio Ambiente elevará estas propostas á reunión do Grupo de Traballo para a Xestión do Xabaril convocada para este martes de xeito extraordinario ante a aparición de casos de peste porcina africana en Cataluña. A Consellería porá sobre a mesa a posibilidade de incorporar novas modalidades cinexéticas, como a coñecido como o caza ao salto que realiza unha persoa con ou sen auxilio de cans, a caza ao rececho, modalidade tamén individual, pero neste caso sen cans, e a caza en man, con cuadrillas máis reducidas que nas batidas de ata 6 persoas, cun máximo de 3 cans por participante. A Policía Local de Vilanova de Arousa interceptou un condutor octoxenario que percorreu varios quilómetros invadindo o carril contrario. Sucedeu este sábado, pouco despois das 2 da tarde, entre Vilanova e Cambados, e afortunadamente non houbo feridos. Percorreu case 5 quilómetros en sentido contrario. Eran as 2:30 da tarde do sábado e había moito tráfico. Desde esta rotonda, no concello de Vilanova de Arousa, incorporouse a vía de alta capacidade Cambados-Vilagarcía, provocando o pánico nos condutores que viñan de fronte polo seu carril. Recibimos unha chamada do 112 informando dunha persoa que viña conducindo polo carril contrario, dando bandazos, cizagueando entre carril e carril, polo que salimos na súa busca, dando con el na rotonda de Tremoedo, na entrada. A pesar de que unha patrulla da Policía Local de Vilanova se puxo o seu carón para intentar interceptalo, o conductor, un octoxenario veciño de Meaño, seguiu avanzando sen decatarse do perigo que supoñía para os outros condutores. O que fixemos foi poñerlle o coche de maneira paralela ao vehículo policial, indicando en todo momento con rotativos e señales acústicas que se detuvese. Ao mesmo tempo que a nosa filla, o que fixemos foi facer un carril adicional para que os vehículos que circulasen en contra puderan circular en boas condicións, ou polo menos no máis aceptable. Finalmente conseguiron interceptalo na rotonda de Vilariño, no concello de Cambados. Foi necesario un toquiño co vehículo policial para que se detuvese
o que acabou colisionando contra o quitamedos que ali se encontraba. El non era consciente do perigo que estaba supoñendo, realizouselle a proba de alcohol e drogas, por se acaso algún tipo de medicamento ou algo había influído na conducción, negativo en todo. A Policía Local de Vilanova comezou os trámites para solicitar que se lle retire o permiso de conducir ao infractor por perda das facultades psicofísicas. E volven denunciarse roubos na comarca do Deza. A Garda Civil investiga polo menos outras 4 denuncias. Entraron en casas de varias zonas rurais de Lalín. No lugar de Palio en Lalín contan que os cacos entraron en varias casas. Aquela tarde Juan saíra co coche facer un recado. Volveu en cousa dunha hora e xa estaba o barrio revolucionado. Estaba a Guarda Civil e que limitaron aí entonces eu fui para arriba, entrei, todo de volta, levaram o ouro todo, levaram os cartos dos netos, que tinha ali no peto. Roubaron na casa dos veciños e na del. Reconstruindo aquela tarde, lembra que lle chamou a atención ver 3 persoas descoñecidas paseando polo lugar. A primeira vez non me estreñou que viñera por aquí. Depois a segunda vez chamou-me a atención. Eu nunca os vim por aquí, chamou-me a atención. Sospeitan deles, creen que vixiaban o lugar porque aproveitaron o momento xusto cando quedou baleiro. Sen testemunhas, a Garda Civil investiga os feitos. Acolleron huellas, pero parece ser que teñen guantes, entonces non viron o que é a huella do pé, eso sí. Pero, bueno, a ver se sirve de algo. Dixéronme que o que é seguro é que entrou o mismo ali que aquí, que é o mismo. E quizáis tamén os mesmos que entraron nunha casa en Regufe. E fixeron moito daño. Entraron aquí a unha casa, aquí a un veciño. Bueno, según dixeron aquí, que lle romperan os materiales da cociña e todo, nada máis. Sí, polas casas que andan o diñeiro e as joyas. E cando entran e destrozan. Así que eles xa están pensando en instalar un sistema de vigilancia na nave. Andas un pouco con medo, porque, bueno, eu traio todos os días. E é do que vivimos. Andan pola zona. E non sabemos cada día, se cada tócanos a nós un día ou outro, e non sabemos que día vai ser. E se nos veñan facer daño aquí... En Feas, tamén en Lalín, outra afectada contanos que librou por pouco. O carpinteiro que traballaba na súa casa espantou 3 persoas que xa ían escaleiras arriba. Despois dunha operación que deixou 4 detidos e un investigado por atracos na zona, a Garda Civil investiga agora 4 novas denuncias por roubos en vivendas na comarca do Deza. Imaxinan estar vendo unha película e xusto no momento máis interesante perder o sinal ou ter unha urxencia e non poder facer uso do teléfono? Pois isto é o que lles acontece aos veciños das parroquias de Covas e de Esmelle, en Ferrol. Din que un problema que se repite a cotío dende hai xa uns anos e que ten a súa orixe nun monte de eucaliptos próximo ás antenas. Premen o botón do mando a distancia para ver a televisión e o que lle sae na pantalla é que non hai sinal. Nos falla moito e non eres capaz de ver un programa. Estamos vendo aquí precisamente a televisión, non hai señal. É imposible, xa digo, ver a televisión un minuto seguido. E a galega, sobre todo, a que máis afecta. Non se ve, se move todo, é que é imposible ver unha película completa, ver un programa deportivo completo, as noticias nada, non se ven. Una película que puedes estar viendo, pues se va 10 veces la señal. O sea que ves siempre justamente en lo más interesante es donde falla. É o día a día duns 3.000 veciños das parroquias ferrolás de Covas e Esmelle que aseguran ter problemas tamén cos seus teléfonos. Non sei se a mellor chamando o 112 o colle ou o 061, pero ese é un problema que levamos aquí xa bastante tempo. Eu estuve mal e miñas fillas me chamaban e non tiña conexión. Perdía toda a cobertura, entón chamaban ao bar do lado, a chavala do bar viña a miña casa, eu iba ali a falar coa miña filla, mira, tranquila que non pasa nada, es que te llamo e non me contestas, te llamo e non me contestas. Mesmo houbo quen tivo que instalar fibra para asegurarse de ter conexión e poder traballar desde a casa. Para trabajar y para ver la tele, porque es como se ve la tele ahora aquí a través de la fibra, si no nada, imposible. Falaron xa con varios técnicos e agora, por fin, creen saber a orixe e a posible solución a este problema. O problema é o monte, que ten unha propietaria, e os eucaliptos é o que distorsiona o tempo. Bueno, esta señora xa vendeu os eucaliptos o 5 de maio. Vale. E entonces, bueno, o maderista pois, non os acortau. Que tuvemos que facer? Pois buscar o maderista, falar co maderista, eu falei ayer con el,
E o compromiso que ten este home é de que antes de 15 días vai cortar os eucaliptos e esperemos que o problema se solucione. Entre mentres, din, seguirán escoitando a radio e lendo libros. A veciñanza do barrio Cacharela, na parroquia viguesa de Teis, reclama melloras na única vía de acceso ás súas casas. Quéixase de que o camiño ten tramos tan estreitos que nin ambulancias, nin bombeiros, nin furgonetas dan chegado ás vivendas. Así de xusto entra un vehículo de tamaño medio pola única vía de entrada ao lugar de Cacharela, en Teis. Cando chegas a esta curva, con esa esquina que sale aí, pois tes que maniobrar, e tes que maniobrar nun espacio super reducido. E claro, quedaron unhas curvas, como podedes ver, e uns puntos que ahora mismo, a día de hoxe, están obsoletos, porque os coches son moito máis grandes, as ambulancias non entran. Iso é o que máis lles preocupa aos veciños deste barrio vigués. O acceso ás súas casas, sen asfaltar nin sinalizar, ten varios puntos críticos polos que non poden pasar os vehículos de emerxencias de maior tamaño. Fai 14 anos que morreu miña nai e a ambulancia cando quedou enganchada, tuvo que vir unha grúa para poderla sacar. Que non é a primeira vez que algún vehículo chega aquí e queda coa roda colgando neste lado porque son vehículos demasiado anchos. Piden que o Concello tome medidas para facilitar o acceso dos servizos ao barrio. Salvar o obstáculo desta esquina sería, din, a solución máis rápida. Pero iso implica ampliar a vía sobre terreo privado. Que o faga o Concello, nós non podemos expropiar nin convencer a nadie contra a súa voluntad. É complicado, porque fágase o que se faga, igual se ten que ceder a unha finca ou algo. Pagamos los impuestos como todos, y lo único que pedimos son servicios mínimos de asistencia sanitaria, de bomberos. Din que o tapón nos accesos á Cacharela fai tamén que os camións de mudanza ou paquetería teñan que completar o camiño a pé para chegaren ás casas. Un atraso, din, que lastra o progreso deste lugar que fai fronteira entre Vigo e Redondela. Todo apunta a que finalmente, unha vez máis, remataremos o ano sen que Lugo e Santiago estean conectadas completamente por autovía. O tráfico segue a desviarse pola Estrada Nacional. A menos dun mes para que se acabe o ano, todo indica que as obras da autovía que unirá Lugo e Santiago aínda van tardar meses en rematarse. A espera da finalización dos traballos nos 16 kilómetros pendentes, o tráfico segue a desviarse pola Estrada Nacional 547 no tramo entre Arzúa e Melide. É nestas vilas onde se concentran as queixas dos usuarios, en especial dos profesionais do transporte. Vas ás 12 do mediodía e encontraste cunha liada da Virgen. E iso implica o tempo en chegar e o tempo en todo. Porque é o que dicimos, os turismos pasan, pero os camións tardamos máis tempo en media hora que estemos aí atrancados no pueblo, para nós é pérdidas. Moitísimos atascos, porque, claro, moito camión que vai coller a autovía aí alante, donde se colle a autovía, antes non pasaba tanto por aquí. Ahora a rotonda, fixadevos que a rotonda é todo camións. É un lío. Isto está colapsado. Isto sempre está colapsado, ainda que digan que non, está colapsado. Tería que abrir xa. Este novo atraso nas obras súmase a todos os anteriores, dende que se abrira o primeiro tramo nos anos 90. De feito, prevíase que a autovía estivese completada en 2010, pero os sucesivos incumprimentos de diversos gobernos levaron a que aínda non estea rematada. Conocendo como conocemos o país, non creo que estea acabado para final de ano. Sería ben que canto antes abriraran o tramo de Melide Arzúa mellor, pero que abriran xa o de Santiso, para que non houbera tanto Melide. Eso tamén sería bo. O tema da autovía, de momento, creo que vai ir para rato. Entonces, hai que ter paciencia, non queda outra. Segundo o Ministerio de Transportes, a autovía estará terminada canto antes, aínda que non facilitou unha data concreta. Nas obras están a traballar máis dun 100 de operarios e 25 máquinas que se ocupan do afirmado de terras, das drenaxes, da sinalización ou da construción do último paso superior.
Medio cento de persoas chegadas de distintos puntos de España participan esta fin de semana na reforestación dun monte de Carballeda de Avia. Foi un veciño da aldea da Veiga, Fernando Blanco, o que tomou a iniciativa e organizou a actividade despois dos lumes que arrasaron a zona este verán. Recadaron fondos para mercar 250 castiñeiros, que plantan nun perímetro duns 1.400 metros. Tamén rozaron varios camiños para poder acceder ao monte, un traballo que queren continuar en vindeiras ocasións. Decidín facer un chamamento un pouco desesperado a que alguén me axudara a recuperar isto. E pensaba que era unha broma. Resulta que teño un grupo de amigos que son impresionantes de toda a península. Entre eles, pois empezaron a facer unha especie de crowdfunding e xuntar cartos para comprar castiñeiros. Necesito ayuda, quiero rescatar toda esta zona y la verdad que no lo pensamos, vinimos de una. Ayudas a reforestar el bosque. Los niños aprenden valores. Ya nos planteamos en volver a hacerlo todos los años. Xa falta menos pro sorteo da Lotería do Nadal e a veciñanza de Toén xa está na procura do gordo. Trátase dunha iniciativa da Asociación de Amigos do Patrimonio deste Concello Ourensán que leva 4 anos agochando participacións e décimos de lotaría. O obxectivo do xogo, ademais de entreter, é dar a coñecer a riqueza natural e cultural do municipio. Casa non son, tellado non teño, mas que ia antigamente ver xogar os mozos. Ben sabe onde me deteño. Xogar os mozos ten que ser o campo de fútbol das Herdes, que era o antigo campo de fútbol que había aquí. Miriam e Fran analizan as pistas na procura das participacións que se agochan nesta zona de Moreiras. Que antes había un campo de fútbol, pues decidimos vir aquí arriba. Sí, edificacións cerca había dúas, que é unha caseta antigua que había aí abaixo, e, bueno, aquí o depósito da auga. Primeiro fomos á caseta, non atopamos nada. E continuaron na busca ata que hora e cuarto despois de publicarse as pistas. Vou mirar aquí. Anda, mira, está aquí. Desagochábamos o 10º directamente, a participación da lotería directamente. E como había xente que non avisaba de que había atopado, o que agora facemos é agochar a pista plastificada e por detrás o teléfono de contacto. Cada pista destas, hai 20 por todo Toén, dá dereito a 2 participacións de 4 euros cada unha. Ademais, hai outras 4 que nos levan directas a un 10º. Se atopamos o 10º, hai bastante afición co tema da búsqueda do gordo. Xa mañá encontramos varias personas buscando tamén unha maneira de conocer o pueblo. Ese foi o obxectivo co que naceu este xogo que comparten coas localidades de Sobrado e Ventraces no lindeiro concello de Barbadás, en total 90 participacións. Como hai varios expertos xa dentro dos veciños que localizaban moitas, quixemos poñerlle un pouquiño máis difícil. Así a todo agardan que nun par de días estean todas localizadas. Atopado o número, agora só queda agardar a sorte. Sobre todo que sea o gordo. Que número ten que tocar? O 76.153. En Moaña levan dende o venres celebrando a festa do marisco e do boxantar. Esta é a segunda edición do evento que se celebra no alto da Praza de Abastos. Andrea Otero, que nos ofrece hoxe a festa. Sí, pois agora mesmo está sendo o xantar, están abertos os postos e tamén temos música en directo da man do grupo Ortega Gasete. Xa pola tarde tamén van estar abertos os postos a partir das 8:30. Imos ter unha cata de viño e de queixos e tamén haberá máis música e para mañá a programación é moi similar. Iso sí, será só ata o mediodía. Van estar tamén os postos abertos a partir das 12:30. Tamén vai haber unha cata desta volta de xamón e viño. Hai que lembrar que esta festa do marisco e do boxantar celebras aquí en Moaña grazas á colaboración de 8 establecementos que ofrecen unha ampla variedade de pratos e tamén de prezos. Grazas, Andrea. E Ribadavia colle estes días a segunda edición do Mercado Artesanías Saber e Sabor, que lanza o proxecto Vilas Vivas de dinamización comercial impulsado pola Xunta nas localidades galegas de menor tamaño. Os visitantes e compradores poden atopar postos cos selos da artesanía alimentaria e artesanía de Galicia. En este Nadal abren ademais 9 comercios nos locais rehabilitados na zona histórica da capital do Ribeiro. Permanecen operativos de xeito efímero, mentre se remata o acondicionamento dos que están pendentes para alcanzar os 15 establecementos a mediados de 2026. O mercado intenta ser un punto de inflexión para renovar o tecido comercial da Vila Ourense. Estamos esperando tanto o embutido como os queixos están
de volver, que sí. Despois, pero todo moi interesante. Moitísima xente, as luces están preciosas, estamos todos aquí con actividades, ca música, a verdad que é un ambiente que eu, porque teño que estar aquí, pero senón tampouco me perdería. Tive unha idea xenial para dar a coñecer produtos galegos que feitos aquí de calidade, tanto cousas de comer como de artesanía. Ambiente guapo, o ambiente está moi bo, moi da terra, moi noso, e moi ben, moi ben. E imos coñecer agora un deses comercios de toda a vida que aínda nestes tempos continúan pasando de xeración en xeración. Neste caso, visitamos unha mercería de Vigo que está a piques de cumprir 75 anos e segue tendo clientes facendo cola. Unha mercería non é só unha mercería. Aixa, que si marcho choras, a que sí? Claro, todos, todos. Entonces, pois mira... Pero Mauxi vai mirando xa para a xubilación. Ela é a segunda xeración deste negocio de décadas. 75 anos vai a facer. Preguntamos polo segredo para resistir tanto no tempo. A diferencia que tío ChatGPT non te aconsella como aquí. Repiten que as dependentas e as clientas comparten moito no día a día. Somos como unha familia. E tamén están os clientes. E veñen ao mes e todos lle chama a atención e te, pois eu vou a levar un, que eu tamén son guapa, que sí? Claro, sempre hai que tener sentido de humor. E tamén para atender vai entrando xente nova. A mercería seguirá quedando na familia. Eu sou a sogra, ela é nora. Nayara é terceira xeración do negocio. A verdad pensei que non me iba a gustar. Non é un traballo calqueira que aprendes nun día. A moda nos teus pés e os pés ben asentados no presente. E que hai negocios os de toda a vida que co paso dos anos non só manteñen a súa actividade, senón que tamén se adaptan ás novas formas de consumo. Falamos do comercio local que en tempo de grandes superficies e compras online persiste en pobos e vilas. Entre fíos, lazos e fitas atopamos a Carolina. Leva 7 anos rexentando unha mercería en Betanzos, un negocio que coñece ben grazas a súa nai que lle dedicou case 40 anos. As xeracións máis vellas cosían moito máis que as xeracións novas, entonces claro, a cousa cambiou moito porque a hora de vender para coser sigues vendendo para xente maior. Con todo, recoñece que algo está a mudar entre as xeracións máis novas á hora de mercar. Xente de 20, 25 anos que empezan a ir a clases de costura e que empezan desde cero, non por familiar como facíamos nós antes, claro. As xeracións nosas pues, van máis polo da casa, polo que te enseñaron na casa, elas non, elas van como a clases, entonces van empezando de outra maneira. Co impulso das redes e as campañas que se promoven desde as administracións en vilas e pobos, o comercio local ve as novas formas de consumo como unha oportunidade fronte ás grandes superficies ou mesmo as plataformas de compra online. Na mercería en concreto é moi difícil encontrar, claro, competencia tal, porque, claro, aquí podes comprar por metro e tanto en Amazon como estos sitios tens que comprar pezas, entonces, claro, a cousa cambia moito. Sí, nós temos en Facebook, estamos seguidos con Facebook poñendo cousas novas, e eso notas moito, eso. Moita xente ven xa, mira, enséñame a prendas que vi no Facebook, que me gustou, tal, eso influye moito a hora de vender, moitísimo. José María é a terceira xeración no negocio familiar de moda masculina. O segredo é tratar ben ao cliente, o cliente sigue vindo. O cliente fiel vai seguir vindo sempre. En tempos nos que o comercio electrónico non dá tregua, o pequeno comercio continúa a manter a actividade en pobos e vilas. E antes de rematar, e unha vez máis, temos que darlle as gracias por acompañarnos. O pasado venres, o Galicia Noticias e o Telexornal Mediodía foron líderes na súa franxa informativa. O Galicia Noticias fíxose cun 22,9% do share, con picos do 25%, e o Telexornal Mediodía cun 18,6% de cota de pantalla, con picos do 20%. Tamén lles temos que dar as grazas por seguirnos no festivo de onte. A TVG acadou liderado na franxa informativa do Prime Time. O Galicia Noticias acadou o 12,3%, mentres que o TX2 foi líder na súa franxa cunha cota media de pantalla do 12,9%. Os deportes da tarde acadaron o 12,8%. Con este tempo, que é mellor que unha cunca de caldo, é un dos pratos máis icónicos. Pois gracias, unha vez máis. E así rematamos. Quedan agora con Loli Gómez e a información do tempo.